Os traballos de mellora do entorno das piscinas municipais de Chantada deron comezo. Esta mañá a Brigada de Parques e Xardíns colocaba a nova valla que rodeará a zona de baño para separalas das zonas verdes anexas ás instalacións. Un traballo que para levar a cabo primeiramente tiveron que sacar estes restos de pavimento que rodeaban a zona, labores que fixeron onte. Unha vez libres de trabas, esta mañá empezaron coa colocación da valla metálica. Unha vez rematado o peche das instalacións, sacarán esta outra valla que rodea a totalidade da zona verde das piscinas. Empezarán co recheo desta outra zona, que quedará comunicada co paseo cando rematen as obras. Logo será o momento de plantar árbores e instalar o sistema de rego. Este será por aspersión ou difusión segundo a zona. Contarán con programa centralizado que se situará na caseta de bombeo. Despois de poñer o sistema de rego, sementarán o céspede e, por último, poñerán o mobiliario que consistirá principalmente en bancos e papeleiras, aínda que non se descarta a instalación dunha fonte, sempre cando chegue o presuposto. O Concello está pendente dunha subvención a través do Plan Líder que cubrirá entre un 40 e o 70% total da obra, que será alrededor de 72.000 euros. Unha vez rematadas as obras, as zonas verdes das piscinas municipais de Chantada pasarán a formar parte do paseo fluvial, quedando así aberto ao público durante todo o ano. Uns traballos que o Concello pensa ter rematados e listos no verán para o disfrute e goce de todos os veciños.